Pois Antonio Durán Morris, que tomou un café entre Francino e agora a ventana de Pontevedra aquí no estudio José Hermida. Antonio, que tal? Moi boas, Morris. Que tal? Moi boas tardes, Xa moitas gracias. todo en marcha, non? Entendo aí abaixo no recinto ferial. Xa houve algún ensaio, algo xa fixechedes? Sí, bueno, non tocamos escenario, pero sí que nos reunimos ali nunha sala para ver un pouco o guión, aínda falta que chegue Petra e vamos, entre nós. Eu creo que mañá xa tocaremos un pouquiño o recinto. E se non fora por elas, ti estarías presentando esta Gala dos Feroz, porque lle dixeches a Francino que cando cho dixeron, bueno, pois dudaches un pouquiño, pero cando falaron de Petra, cando falaron de Samantha, de Elizabeth, unha familia teatral, referíaste... Sí, a verdade é que eu a Samantha estou encantado de coñecela, eu non a coñecía, e a Elizabeth tampouco. Pero, bueno, a Petra sí, pero non te creas ti pola trayectoria, únicamente participamos nun proxecto unha vez xuntos. Pero sí que o concepto de decirme, bueno, sodes catro, tal ou cual, sí que me cautivou. Evidentemente, se me ofrecen hoxe a min conducir unha gala, non lle encontraría sentido. Diría, joder, se queren reír de min ou... Porque presentador, foches presentador de algo na tele, na radio, ou sí, sempre estiveches como actor, como intérprete? No, xa decía antes que houve unha época que os actores na televisión de Galicia éramos actores todoterreno e non había nin ficción. Eu recordo que era presentador de Loletus Vídeos, bueno, de A ver que vai ser esto, de moitos programas. E despois presentei algunha gala con Manqui, tamén un pouco gamberreta, sendo os mestre Mateo. Pero non é fácil ser presentador, porque eu estou acostumbrado a construir un personaxe, a estar detrás del, e esta exposición, que non deixe de ser unha exposición personal que faz como presentador, pois non é fácil. Se cargas as tintas queda dramático demais, se intentas facerte o simpático tampouco ocupas o lugar, entón aí estamos. Está con nos consigue Diego Rodríguez. Antes de que el che pregunte, quero, vamos a ver, guión, por onde van os tiros? Porque non se pode adiantar moito, pero cando se chega a Gala dos Feroz, improvísase, hai marxe para a improvisación, o director di, oye, Morris, non te podes salir de aquí, isto está escrito, hai que dicir isto. Como funciona eso? Agora que xa tiveche desas primeiras reunións, ou como ti imaginas que pode ser a Gala do sábado? Bueno, é que a improvisación realmente, cando se pronuncia a palabra improvisación, parece que ten que ser texto. E a improvisación pode ser o propio acting, é dicir, cada un mete un pouco o feeling personal aí. E despois que nós o pactámolo todo. E improvisación pode ser facer unha pausa máis larga, pode ser montar sobre outro texto, é dicir, non tería sentido que eu salga a improvisar nos Feroz porque ademais xa iría vendido. Para que vou facer eso? É dicir, o mellor é que os guionistas e nós nos poñamos de acordo, isto vai ir por aquí, e sí, porque ata media hora antes, se eu lle digo a Fernando, a quen este... Oye, que te parece se meto isto? E a persona que este comigo no escenario... Sí, algún tema reivindicativo, non sei, algo que... ben, me vai dicir, sí, para adiante, e nos discutimos, isto me fai gracia, se entenderá, non sei que, e podo meter isto meu, porque a mí me fai gracia contar esta historia. É un traballo en equipo. Comentabas antes, Morris, o tema da exposición, de estar diante dos focos, neste caso presentando a gala. Hai unha parte de nervios pola túa banda de cara á presentación destes premios Feroz, de cara á gala do sábado? Sí, eu teño que recoñecer que a min os premios e as galas poñenme nervioso. Incluso tamén me poñen moi nervioso como nominados, que vivín algunha, e estar abaixo tamén é complicado. Pero logo, ser mestre de ceremonias, hai xente que vive deso. E se vives deso, pois é como moito máis fácil. Para que me vou enganar? Eu creo que o mellor galloso fai mellor que a min, encima dun escenario presentando. Pero eu son un actor o que meten a presentar unha gala en riba do escenario. Sin embargo, se meten a un presentador e lle din e intenta facer este personaxe, se acojonaría moito máis, non? O sector audiovisual está purrando forte, non? Aquí en Galicia, Morris, ou estou equivocado? Bueno, sí, porque houbo... cultivouse durante tempo. Antes decíamos
na ventana que a Televisión Autonómica foi unha escola moi importante. Televisión de Galicia. Claro, Televisión de Galicia. Aquí se fixeron 3 ficcións á semana durante moitos anos. Os índices de audiencia que dábamos eran bestiales. Houbo series que se exportaron o formato para facer pois, en Baleares, en Andalucía. Os profesionales que naquel momento facían producións para a Televisión Autonómica hoxe son jefes de empresas punteiras no sector audiovisual en toda España. Directores que eran, pois Dani de la Torre, que facía Dani de la Torre na TVG, pois poñía promocionaba películas. Carlos Sedes andaba cos cables. Pois, evidentemente, hai algo que se fixo moi ben e que deu eses frutos. E a colación desa mesma pregunta, ten algo que ver iso bueno, pois, a boa saúde do sector audiovisual en Galicia con que os feroz se asenten aquí estes 2 anos en Pontevedra? Directamente pregunto, cal é a repercusión de que se fagan un ano máis en Pontevedra para a xente que traballa, non? Para os actores, as actrices, os produtores, xente de iluminación, sonido que traballa dende aquí, dende Galicia. Bueno, para nós é un escaparate e é importantísimo que se fagan aquí, pero sobre todo que é un escaparate pois para Galicia, porque hai tamén moita xente do equipo técnico que está daqui, que a xente da tropa que organiza os feroz pense en Galicia e pense en Pontevedra é importantísimo. Hai que pensar que os feroz, eu mismo non tiña este dato. Eu estive unha vez en Bilbao que levara o feroz por Fariña, pero vamos, é que aquí en Pontevedra os actos que fan os premios empezan en outubro e pasan por aquí todas as películas con todos os directores, con todos os coloquios. Joder, que todas teñen público, todas teñen público. Eso é facer cultura nunha cidade, eso é que é impagable, impagable. Se chegan a estar 10 anos, eu creo que esta cidade na que estivesen 10 anos sería unha das cidades con máis criterio cinematográfico e audiovisual de toda España. Totalmente. Bueno, pedíanlle outro día a concelleira competente que trouxeran os Goya xa, non? De cara a futuro, xa non os feroz. Claro, e que bueno, eu creo que é único, porque posiblemente moita da xente que nos escoita non saiba que non hai que se pague a gala solo, sino que 2 meses antes pasan por aquí, por Pontevedra, polo Teatro Principal, pois os mellores directores de toda España presentando as súas películas, directores de series facendo coloquios co público normal que entra por invitación normal. Rápidamente, Samantha Hudson, Petra Martínez, Elizabeth Casanovas, con cal das 3 traballaches máis, Morris? Con Petra. Con Petra. Pero moi pouco. Hai vestiario xa elixido? Sí, eu non sei o delas. E o meu ainda o meu ainda non me queda ben. Son moi pequeniño e moito que arreglar. Hai que remendar algo, non? Sí. Bueno, ensaios xa a partir de agora ata o sábado, non? Todos os días, entendo. Sí. Cantas horas máis ou menos lle dedicades a ensaiar ou... Tampouco demasiado, o mellor 3 ou 4 horas, pero con descanso polo medio. E tampouco nos podemos atosigar, non é como ensaiar teatro, non pode estar aí 6 horas para mallalo todo. O sea, hai que facer un esbozo para que esa festa salga ben, pero é un esbozo. Hai que poñer, hai que darlle aire aos globos e tal, pero hai que soltalos no momento. Ti xogas un pouco a parte local nesta gala dos Premios Feroz. Eu quería che facer a pregunta de se vai haber algún tipo de guiño a esas personaxes emblemáticas que ti interpretaches aquí en Galicia, como o cuñado de Pratos Combinados, por exemplo, o alcalde de Padre Casares, tamén con recoñecemento nacional, como dicías agora, con Premio Feroz, ese papel de Manuel Charlín en Fariña. Non sei se nos podes adiantar algo, se é segredo de cara ao sábado. Non, igual... mira, non, en principio non, sí que hai unha homenaxe implícita a todas as películas que se rodaron aquí este ano e as series. E eu agradezo muitísimo a xente da tropa que me chame como un copresentador en igualdade de condiciones e non como representante local para un pouco ocupar ese espacio, non? Quizáis sexa esa unha das cousas das que estou máis agradecido, porque ademais eu teño moito pudor cando para comunicar algo a nivel nacional te quedas no local como e penso que igual que salimos a traballar en películas e en series, se alguén ven aquí e elixe este escenario en igualdade de condicións, non? E eu estou moi agradecido por eso. Cantos anos de vida artística lle queda a Antonio Durán Morris?
Pois non o sei, mira, eu xa debería de estar tranquilo na casa, pero aguantarei todo o que poida. Si, podo che decir que levo 46. Eu empecé aos 20 e nunca vivín xa de outra cousa. Que barbaridade. Sempre de actor. Moitísimo tempo. Que barbaridade, porque Antonio Durán Morris é unha honra que estés neste estudio de Radio Pontevedra, porque unha persoa histórica en Galicia, como, bueno, pois como cómico, como humorista, actor dos pés á cabeza, Antón Durán Morris, que vai a ser xunto a Samantha Hudson, xunto a Petra Martínez e xunto a Elizabeth Casanova, este cuarteto de presentadores dos Premios Feroz 2026, Pazo da Cultura, Recinto Ferial Pontevedra, este mesmo sábado. Ali estaremos vendo a Morris, Diego. Ali estaremos, veremos. Ali estaremos, claro que sí. Hay una palabra que yo creo que no me van a echar la bronca los guionistas, con la que termina una frase con la que termina la gala. A ver. Decimos los cuatro, que es muy bonita, que dice: sed feroces, hace más falta que nunca. Pois con esa frase nos quedamos. Moitísimas grazas, unha aperta enorme, Antonio. Grazas. Grazas.